O baloncesto 3x3 xógase nunha cancha rectangular de 15 metros de ancho por 11 metros de longo, aproximadamente a metade dunha cancha de baloncesto normal. En cada equipo hai 3 xogadores ou xogadoras na cancha e unha máis como substituta que pode entrar e saír as veces que queira. O partido comeza co lanzamento dunha moeda ao aire para decidir que equipo saca primeiro. O defensor intercambia o balón co atacante para comezar o primeiro ataque do partido. O defensor ten que situarse a 3 metros do atacante. Un membro do equipo que non anotou, colle o balón e pásallo a unha compañeira que está fora do arco ou sae da área botando. O equipo atacante non pode tocar o balón. Ten que deixar que o equipo defensor saque o balón fora do arco. Tampouco pode bloquear ao defensor. O equipo atacante continúa o ataque e intenta conseguir canastra sen saír do arco. O equipo defensor ten que saír do arco para comezar o seu ataque. Nunha situación de loita polo balón, a posesión é para quen defende. Cando o balón está morto, o saque é como ao comezo do partido. Despois da séptima falta de equipo, hai un tiro libre para o equipo que recibiu a falta. Despois dun tiro libre, o xogo continúa. Despois da 10ª falta e as faltas antideportivas, hai 2 tiros libres e posesión do balón. Ao rematar o partido, non esquezades saudarvos e felicitarvos, non importa o resultado.